Hola a todos e a todas. Benvidos ao programa da Lingua na Sociedade. Hoxe imos falar sobre os nomes da lingua e para iso contaremos con tres persoas que se dedican ao estudo desta materia. Gonzalo Navaza, que é membro da Comisión de Toponimia e presidente da Asociación Galega de Onomástica. Iván Sestai, que é estudante de Filoloxía Galega da Universidade de Vigo. E Xosé Lois Vilar, arqueólogo. Gracias a estes estudosos poderemos saber que é a toponimia, para que serve, como se traballa nela e outros aspectos que nos axudarán a comprender cal é a información que os nomes dos lugares lles poden achegar ás persoas. Moitas veces non reparamos nos nomes das rúas da nosa cidade ou nos nomes das parroquias da nosa vila, e son elementos que poden fornecer moitísima información, xa que son parte esencial do patrimonio cultural da nosa comunidade. Galicia posúe unha extraordinaria riqueza toponímica, tanto no que se refire á cantidade de topónimos como a variedade e a antigüidade dos mesmos. Algúns deles teñen a súa orixe na prehistoria e outros foronse creando ao longo do tempo e dannos hoxe a información relativa aos modos de vida do pasado, da orografía, da fauna ou da flora. Pero a progresiva urbanización e a desaparición dos modos de vida tradicionais poñen en risco de supervivencia boa parte deste patrimonio, polo que estes estudosos traballan para que se conserven os maiores nomes posibles. Damos paso agora aos nosos entrevistados para que nos acheguen eles mesmos información sobre este eido. Por toponimia enténdense dúas cousas, en principio. Por unha banda, toponimia é o conxunto dos nomes de lugar, podes decir a toponimia de Moaña, a toponimia de Gondomar, a toponimia de un lugar, é dicir, conxunto dos nomes de lugar. Pero tamén se lle chama toponimia a disciplina científica, lingüística, fundamentalmente, prehistórica tamén, que se ocupa do estudo deses nomes de lugar. De maneira que toponimia son esas dúas cosas, os nomes e o seu estudo. Hai algúns topónimos que conteñen máis información e outros menos, pero no seu conxunto a toponimia funciona como un depósito da historia. Os nomes de lugar son a concreción lingüística da relación da xente co seu territorio ao longo dos séculos, e mesmo ao longo dos milenios. Hai moitos nomes de lugar que proceden das linguas faladas antes da chegada dos romanos. Son topónimos prehistóricos e no seu conxunto pues, conteñen moita información acerca da flora, da fauna, de actividades do pasado. Os arqueólogos con frecuencia traballan a partir de indicios proporcionados pola toponimia. Punto de partida é a información proporcionada por informantes locais. Moitas veces tamén os informantes locais poden proporcionar unha información interesante que non ten que ver propiamente coa historia dos topónimos ou coa orixe dos topónimos, pero que son as etimoloxías populares ou as interpretacións populares acerca dos topónimos. Porque con frecuencia funcionan lendas ou tradicións que explican por que un lugar se chama así. Moitas veces esas lendas non teñen nada que ver coa auténtica orixe real do topónimo, pero son interesantes desde o punto de vista etnográfico, son lendas populares, é literatura popular. A toponimia galega é moi interesante desde o punto de vista da súa riqueza. Riqueza tanto polo que se refire ao número, como a variedade, como a antigüidade dos topónimos. Xa no século XVIII, o padre Sarmiento chamou a atención sobre esa extraordinaria riqueza da toponimia galega. Eu creo que o primeiro que se dedicou a estudar a toponimia galega foi precisamente o padre Sarmiento. Desde aquela, hai casi 300 anos a hoxe, fixéronse moitos traballos interesantes. En realidade, boa parte da toponimia
máis recente, chamemos así, a toponimia que parte do latín ata hoxe, é dicir, a toponimia nacida nos últimos 2000 anos, é bastante ben coñecida, é dicir, que os especialistas identifican claramente un topónimo. Ou vendo un topónimo identifican claramente cal é a súa orixe, cal é o seu significado orixinario. Era máis escura a toponimia prelatina, a toponimia prehistórica, chamémoslle así, que sobrevive ata hoxe. Pero nas últimas décadas tamén está empezando a sistematizarse o estudo da toponimia prehistórica, de maneira que do 98% dos topónimos galegos coñecemos ou podemos coñecer a orixe e o significado. Como membro da Comisión de Toponimia, continuamos revisando o nomenclátor oficial, é dicir, as denominacións das entidades de poboación. E logo tamén estou nun macroproxecto que foi promovido igualmente pola Comisión de Toponimia, que se chama Toponimia de Galicia, o proxecto de Toponimia de Galicia, que pretende recoller de informantes orais toda a toponimia viva que existe na actualidade, é dicir, todos os nomes de lugar, xa pode ser o nome dun camiño, dunha pedra, dun pequeno regato, todo que sexa un nome de lugar que identifica unha parcela do territorio con unha denominación singular, pretendemos recollelo e fixalo nun mapa asignándolle unhas coordenadas xeográficas definidas. O que nos interesa fundamentalmente, sobre todo, é difundir esa idea de que os nomes dos lugares son patrimonio. De maneira que cada vez que unha vila ou medrar impón un novo nome a unha rúa, de alguna maneira está agredindo o patrimonio tradicional, porque ese lugar algún nome tería antes de que chegase o asfalto e o cemento. De maneira que, con frecuencia, o avance da urbanización é tamén moitas veces o avance da amnesia e do desarraigo, da desmemoria. Que é a microtoponimia? Pois a microtoponimia é o grupo de topónimos que nomea a feitos a cousas máis pequenas da nosa paisaxe. Os microtopónimos son os nomes das leiras, os nomes das pedras, dos penedos, tanto de terra dentro como do fondo do mar, os nomes dos camiños, son a nomenclatura máis pequena que existe. Contraponse aos topónimos maiores, que son os nomes das cidades, dos países. Logo, a microtoponimia é as células máis inferiores lingüísticas do territorio. Como é o traballo dende que empeza ata que xa tes o material para un libro? O traballo en microtoponimia, o fundamental é salvagardar os microtopónimos de perderense. Basicamente, hai que dar con informantes, que son os últimos, as últimas persoas que conservan ese legado, ese patrimonio de séculos de historia lingüística, e conservárono durante moito tempo, e hoxe son os últimos que saben o mellor como se chama un camiño, un grupo de fincas, un penedo no mar, que se viñeron coñecendo así durante moitos anos. Eles son os últimos. A veces, o traballo fundamental da recolleta da microtoponimia é ese tal. Cos informantes, a veces é máis difícil atopar informantes que atopar topónimos. Hai zonas que están moi urbanizadas que pouca xente sabe como se chaman os lugares xa. E, por lo tanto, fundamental é iso, dar con informantes. Unha vez que se atopan os informantes, todo vai ben. Eles adoitan coñecer unha media de 50, 60 topónimos ao seu redor, lembranse e sacan os datos dese dos informantes. Depois, xa contamos cunha base de datos microtoponímica, colócanse en fotografías aéreas e quedan xa salvagardados, polo menos que fica constancia deles. Agora estás editando o segundo volume sobre microtoponimia, que se titula Toponimia do Val do Fragoso, Lavadores. Como se estrutura este libro? Pois este é unha serie de libros que pretendemos facer un libro por cada parroquia de Vigo, debido ao risco que corre nese concello de desaparición a microtoponimia. Hai zonas de Vigo que están absolutamente urbanizadas, a pesar de que hai 40 anos eran campos. Toda a parroquia de Coia, por exemplo, é unha cidade, ten máis de 80.000 habitantes. Sen embargo, hai 40 anos labrábanse as terras,
era unha parroquia rural como outra calquera. Que pasa? Deses 80.000 habitantes, a xente que naceu ali, que tivo relación coa contorna e que sabe da súa toponimia, supoñen menos un 5%. Por lo tanto, foi moi necesario. Empezamos por esa parroquia precisamente por iso, por ser un risco. O mellor dentro de 20 anos non existe xente que nos saiban dicir dos seus microtopónimos. Iso foi o que nos impulsou a facer unha serie de libros para cada parroquia. As achegas da arqueoloxía, a toponimia, a mellor maneira de responder a esa pregunta é que as dúas ciencias, se queremos chamarlle así, retroalimentanse. A hora de facer prospeccións, estudos arqueolóxicos, hai que ter moi en conta sempre a toponimia, falando coas persoas que levan habitando durante centos, miles de anos ese territorio. O coñecemento, se hai informantes na zona, é total: mananciais, camiños, cruceiros, montes, outeiros, tobais onde se agochan os cuellos, coñecen perfectamente. E o adianto para o traballo arqueolóxico é muitísimo. Ademais, non hai nada máis gratificante que falar cos paisanos. Toponimia é funcional e práctica totalmente. Un neno, unha nena, cando nacía nunha aldea, cando nacía nun porto de mar, da mesma maneira que aprendía pelo, camisa, pantalón e zamancas, tiña que ter, no seu haber, centos de topónimos para emplazarse no medio do mar e centos de topónimos para emplazarse na aldea e no monte. Entón, a función da toponimia é ser un GPS, ou se que temos coas técnicas japonesas e americanas desde hai 8 ou 10 anos nos coches, nas embarcacións, o GPS da sociedade tradicional do noso país é a toponimia. Porque claro, se eu aprendo que aquel monte que está a un quilómetro, a 2, a 5 da miña aldea, se chama o Padornelo, como pasa na Serra da Groba, neno, vai levar as vacas o Padornelo. É aquel punto, non hai outro. Neno, vai apañar ou vai diante co carro que deixei toxo apañado ou fento apañado ou leña en tal sitio. Pero dentro do Padornelo é un monte. Ah, pero o Padornelo, pola parte do nascente, chamase Traspadornelo ou a rejeira de Traspadornelo. E polo norte chamase o Alto dos Cortelliños. E polo leste, o mesmo Padornelo chamase Outeiro da Xesteira, chamase Rejateira, chamase a Poza dos Carreiriños. Pero polo sur, cara aldea, chamase o Escaraculado e a rejeira da Carballa, e chamase a Burjeira Bella. Entón é a microtoponimia da microtoponimia. Eu vou contar un chiste agora. Estamos excavando estes días, dirixidos por Eduardo Méndez Quintas, un rapaz que vai ser arqueólogo, que xa é arqueólogo, pero ainda sin título, que está acabando a carreira. Estamos excavando en Arbo, nunha finca que ten a sorte ou desgracia de chamarse o Cabrón. Chamase o Cabrón cando hai correntes, cando os ríos baixan moi encaixados, o sitio, pois, é o Jorjullón, se nace Ajo, se pasa con moita virulencia, ou é o Caldeirón, neste caso é o Cabrón. Onde excavamos unha finca para producir, bueno, viño, albariño sobre todo, pero claro, hai varios propietarios da mesma familia, e o recoller a toponimia, como se chama a finca? Na parte alta é a jurita, unha jurita de control, pois, do contrabando, para a Garda Civil control, porque é un sitio de paso con Melgaso, e din, aquí, onde está excavando é o Cabrón de aquí, e alá é o Cabrón de alá. E no medio, como as propiedades non son de ningún dos irmáns, son dos primos, son os Cabróns dos primos. Como puidemos comprobar, os nomes dos lugares son unha fonte importantísima de información. Hoxendía existen poucas persoas que coñezan todos os topónimos que conforman o territorio no que viven, e as poucas que os coñecen son de idade avanzada. A diferenza do que ocorre co patrimonio material, que precisa investimentos para a súa conservación, o patrimonio toponímico presérvase só coa vontade de que siga cumprindo a súa función denominativa. Pero hoxe aprendemos algo moi importante, e que a mellor maneira de preservar a nosa toponimia é permitir que os topónimos continúen vivos.